Gonzalo Caballero achegouse hoxe a Pontevedra co obxectivo de pedir o apoio de todas as forzas políticas aos orzamentos xerais do Estado. Segundo o secretario xeral do PSDG, estes presupostos dan prioridade ás persoas e buscan salvar a toda a cidadanía das consecuencias que traerá a crise da Covid. O Partido Socialista e o Goberno Progresista teñen plantexado uns proxectos de orzamento xerais do Estado para priorizar as persoas, para que ninguén quede atrás, para defender a cidadanía ante os riscos de exclusión, ante o risco de crecemento da desigualdade, ante o risco que implica o desemprego, a pobreza e tamén a vulnerabilidade da situación social e sanitaria. O portavoz socialista quiso poñer en valor o seu carácter social dos orzamentos e lembrou os beneficios que, segundo el, terán os galegos e galegas con estes presupostos. Estes orzamentos son positivos para os galegos e para as galegas, para as persoas, porque implican gasto social, implican aposta pola sanidade, pola educación, polas pensións, para que ninguén quede atrás, revalorizando as pensións nun 0,9 e nun 1,8% para as pensións non contributivas, aumentando o salario dos empregados públicos, apostando por máis bolsas en educación, apostando por unha prioridade social que é o que máis beneficia aos galegos e ás galegas nun país no que temos pensións máis baixas que no resto de España e no que temos salarios máis baixos que no resto de España. Ante as críticas urdidas entre os empresarios, Gonzalo Caballero é contundente. Estes orzamentos aumentan o nivel de investimento, son orzamentos que teñen un gasto social, son orzamentos expansivos e, dende logo, todos os empresarios do país saben que estes orzamentos non están dominados pola austeridade dos orzamentos que facía o Partido Popular para sair de outra crise. O socialista defendeu tamén o voto favorable de Bildu a estes orzamentos e aproveitou para enviar unha mensaxe ao Bloque Nacionalista Galego. O BNG cometeu un erro histórico opoñéndose aos presupostos xerais do Estado e ten que rectificar, porque son uns orzamentos positivos. Ata o alcalde de Pontevedra recoñeceu que eran positivos os orzamentos xerais do Estado e, polo tanto, queremos que rectifiquen no seu erro histórico de opoñerse aos orzamentos xerais do Estado que priorizan as persoas, que gastan por galego máis do que gastan por madrileño, por valenciano, por andaluz ou por catalán, e porque o discurso das forzas progresistas non pode ser estar facéndolle o caldo de cultivo ao Partido Popular e a Vox.